Sí? Veña, vamos aló. Unha... A ver, teño que pensar, Vamos aló. A da anterior creo que ya pasamos antes por atrás. Sí, a Muñeira da Padernela, de Evaristo González. O tema que acabamos de tocar é un estándar de jazz, All of Me. Eso vou a tocar agora entón un cachiño, xa que hoxe tivemos momentos de risas, momentos emocionais, un pouco de todo. Vou me poñer tamén un pouco máis emocional. Vou a tocar un cachiño dun vals que a mí me gusta moito e que, bueno, me recorda tamén un pouco así a ese mundo clásico do que vexo que Nélida tamén disfrutaba moito. O vals chámase Alvídeo. Que rematar tocando algo xuntos, non? Bueno, eu creo que para finalizar esa foliada de Barro de Arén o mellor en homenaxe a esa terra ou aquí o deixamos? Sí? Unha voltiña? Solo unha volta? Boa loja. Entro xa.